A Cruz Vermella de Ribeira impulsa mañá un bingo solidario para potenciar a Lotaría do Ouro. Haberá bingo para nenos e tamén para adultos con numerosos premios e sorpresas. As actividades solidarias non se deteñen e mañá 1 de maio a Cruz Vermella de Ribeira desenvolve un bingo solidario na Praza Alcalá Galiano. Neste acto haberá diferentes premios en xogo, pero sobre todo estará presente a parte colaborativa, xa que para participar é preciso mercar a Lotaría do Ouro, cuxa recadación destinarase aos proxectos impulsados pola entidade no municipio. Con motivo da venda da Lotería do Ouro, que é onde sacamos a maioría dos fondos para poder desenrolar as actividades ao longo do ano, que temos moitas previstas, pois decidimos facer algunha actividade. E ocorreusenos facer un bingo que vamos a facer este viernes, como ben dixeches, será tanto infantil como adultos. Vamos a ter un primeiro ás 6 da tarde, que é para os rapaciños, como hasta de 12 anos, un segundo a partir das 8:30 para os adultos. Co que pretendemos recaudar fondos para, como ben dixen antes, para a venda da lotería. Será 6 euros é o décimo e darase dous cartóns de lotería do bingo, vale? 2 cartóns para xogar ao bingo. Estarán en xogo diferentes premios e agasallos. Entre eles daremos cada adultos un xamón, entre outras cousas. O bingo de adultos estará presentado por Juan José Selgade. En a actividade colaboran diferentes entidades e negocios de Ribeira. Colaboran con nós varias entidades que nos dan os premios, que non quero contar para que haxa sorpresas, e tamén colabora a Real Ilustre Cofradía da Adorna, que nos vai a presentar o que é este bingo, non? Para que todos podan participar, sea máis ameno, divertido, o que convido aquí a todo o mundo a que veña a participar co seu graniño de arena. Solo son 6 euros, xogas 2 cartóns e podes ganar un xamón, entre outras cousas moi interesantes. Os que non podan vir, porque claro, cada un ten a súa vida persoal, pois pode vir a comprar esta lotería que quera colaborar a caseta que temos aquí da Asamblea da Cruz Vermella. A venda da Lotaría do Ouro comezou hai algunhas semanas, pero aínda quedan participacións para a xente que aínda non a mercou. Que nós como ONG o que funcionamos é con estas vendas e con estas, a veces con algunha subvención ou con algunha axuda particular, non? Pero nós necesitamos recaudar cartos pois para emplear en Ribeira, en actividades de toda a población en xeral que vayamos vendo que son necesarios para o noso concello. Unha das actividades que está a desenvolver na actualidade a Cruz Vermella de Ribeira para promover a venda da lotaría é un curso de primeiros auxilios. As distintas AMPAs que se puxeron en contacto con nós, cursos de primeiros auxilios, tan importantes hoxe en día porque as nocións de primeiros auxilios axúdanos a salvar vidas. A responsable da entidade a nivel local fai un chamamento á xente para que achegue o seu grande area e merque tamén a Lotaría do Ouro. Solo o décimo son 6 euros, sortéase o 23 de xullo, podes ganar moitos cartos ou se o lixes unha peza de ouro, é unha contribución que a nós vanos axudar moito simbólicamente son solo 6 euros e podes ganar moito. Ao mesmo tempo que ti ganas cartos, contribuyes a unha boa acción social, axudándonos a facer proxectos que son moi necesarios no noso municipio, porque non nos olvidemos de que nós estamos aquí co noso municipio, que as necesidades do noso municipio. Mañá, a partir das 5:30 da tarde, arrancará o bingo solidario no que se venderá a Lotaría do Ouro e no que se repartirán numerosos premios entre os participantes.